o equipo penso que recuperou mentalmente, ainda estábamos falando agora que acabamos de entrenar, que o noso bache non foi físico, nin foi futbolístico sí, porque ao final é o que imos, pero foi un bloqueo mental. Meu primeiro, porque outro día cando encaixamos o primeiro gol contra a Purísima eu volvo a estar bloqueado, e niso teño que darlle gracias a Xurxo que foi o que moveu as piezas nese momento, e sobre todo, bueno, os rapaces que son os que xogan. Pois nós temos 3 máis golaveraxe a día de hoxe. Obviamente pois teñen un pouco máis de presa que nós, pero nós o que queremos realmente é certificar isto o antes posible, se pode ser este fin de semana xa, para mirar un pouquinho máis para arriba, e se non pode ser, pois perno chao e seguir traballando. David, é un dos motivos que eu estive aquí, eu son un dos motivos de que David este acá. Para min é máis con xogador, o sea, non me refiero a fora, sino David pide ser central, dalle a cabeza e a central, David pide ser dianteiro e a dianteiro, David pide xogar de lateral, non é o caso, pero seguro que se pon, sempre pon unha boa cara, si que non é o tío que vexas que máis refleje a intensidade e que tal, pero é un tío que está sempre ao lado dos compañeiros, nas boas e nas malas, e iso é o que máis vale no fútbol.